Os equipos galegos da LEP Ouro, Breogán, Básquet Coruña e Club Ourense Baloncesto participarán esta fin de semana no cuarto torneo Lugo e Básquet. Un formato triangular con un partido cada día, empezando venres, como figura no cartel, o Lima Básquet Coruña contra o Cafés Candelas Breogán ás 8:45, sábado ás 7 da tarde o Club Ourense Baloncesto contra o Lima Básquet Coruña, e o domingo 17 ás 6 da tarde o Cafés Candelas Breogán contra o Club Ourense Baloncesto. Todos os encontros serán válidos para clasificarse na Liga LEP. O campeón deste torneo matemáticamente estará clasificado para as semifinais da vindeira fin de semana en Marín e moi posiblemente o segundo clasificado, pois tamén con permiso dos partidos do partido que lle falta ao Ourense por xogar en Cambados, pois tamén posiblemente estere clasificado para as semifinais. A Deputación súmase este ano ao Concello no apoio á organización do torneo que se disputará no Pazo dos Deportes de Lugo. Esta é a primeira vez que este torneo de Lugo e Básquet forma parte do noso orzamento como unha subvención nominativa e algo que seguramente en vindeiros anos se vai a seguir mantendo, non? Se vai a seguir mantendo porque cumple cos requisitos básicos que dende a Diputación e dende a área de deportes se perseguen no ámbito deportivo. O prezo da entrada é de 5 euros e de 10 euros os abonos. Os nenos ata 11 anos poden asistir de balde co fin de promover o deporte base. Sabemos que a idea desta Deputación e a idea nosa tamén intentar deslocalizar un pouco as actividades deportivas porque todos os que queiran, os colectivos de fora da cidade de Lugo que veñan con seus equipos de formación, pois tamén estarán convidados a asistir. O torneo combinará o bo xogo na cancha con actuacións musicais.